Chegou o día da despedida, que esperamos que sexa un ata logo, porque a poesía é máis necesaria que nunca. A sesión de hoxe inaugura unha poeta que abriu por primeira vez os ollos nun lugar preto da fin do mundo. O seu nome é María Lago. Nacida en Cee en 1979, formou parte do baterión literario da Costa da Morte, onde comezou a recitar e publicar. Foi unha das creadoras do colectivo Poetas da Hostia. No eido da poesía editou os libros A Primeira Visión, Casa Atlántica, Casa Cabaré, Berlín, Nove, Amantes, Oso Mamasí, do 2015, escollido o mellor libro de poesía na primeira gala do libro galego, un poemario cheo de maxia escrito cunha innovadora linguaxe poética, Uralita, resultado do traballo conxunto coa actriz Iria Piñeiro. Ninguén morreu, de ler de poesía, escrito a medias pola poeta Lucía Aldao, e o recente Drama Stendhal, do 2020. O seu último traballo individual, definido como un libro de furia, autodestrucción e preocupación. No eido narrativo é autora de contos para crianzas, porque Cookie non quere ir á lavadora, atención, unha historia moi importante para lerlles os maiores antes de dormir, 5 minutos. No ano 2016 editou a novela juvenil Entre os dous hai un río. Tamén escribiu guións e varios textos de teatro, entre os que destaca a Anatomía dunha serea, de novo en colaboración con Iria Piñeiro, que foi merecedor do premio María Casares ao mellor guión, Poesía e Superserie, algúns dos seus espectáculos de teatro infantil. O seu interese pola interpretación e a oralidade levarona a experimentar na poesía escénica a través de diferentes proxectos. Dende o 2005 forma con Lucía Aldao o dúo Aldao Lago. É ben certo que podemos afacernos a todas as ligaduras, pero calquera día, de camiño a algo importante, a vida volátil despunta como unha flor frágil de alfinetes. Non podemos resistirnos, amor. Baixamos a máscara para soprar un dente de león. Facemos esas cousas con sixilo e elegancia de ladrón de frac. Convén primeiro mirarmos ben á esquerda e dereita. Detémonos para entregar as sementes ao corpo da brisa, como se ese e non outro fose o noso único cometido sobre a terra. Este xesto permitímonolo como a nosa insignificante revolución. Gustarános recordar que o delito maior non foi o alento a expandir as ipselas, senón mostrar as bocas cos beisos en bico. Árbores que cicatrizaron mal. Foron a treboada longamente anunciada. O aire sostiña as pincas que aínda non medraran dabondo para caer, e os lóstregos distantes martelaban o seu nome no horizonte. Era de xente parva non atender o evidente. Pero naqueles días as tardes pasaban lentas, o bronce apenas erosionaba as laxas dos camiños e todo parecía máis posible, como alimentar un lume escuálido de polas tan verdes. Agora sabes que as polas chiaban ao desangrar nas bocas das lapas, pero era un rumor perdido entre a despreocupación. Quen querería que un lamento así deslucise aquel intre de maravilla? E con todo o ceo descarjou, e o que se prendera era tan mínimo que morreu nos primeiros minutos de primavera. Corréchedes a abrigarvos as saias da secuoia, porque medrara rápido, e asombraba o seu empeño en ser ansia. Podía ser ese teito todo canto tiñades, e mollachesvos a justo. Non importa, estaba ben amarse no mínimo, pero agora pensa, ves como as cinzas de contado se van, e ninquén recorda as árbores que cicatrizaron mal por nos quentar. As avenidas teñen nomes demasiado loncos para seren recordados. O mesmo ocorre cas rúas do centro. Son palabras difíciles.
esdrúxulas. Nin se parecen nada a Arriba, Bico, Amor, nin dan para facer unha verdadeira cidade. Acompáñanos hoxe a voz dunha escritora que vive a cabalo entre varias linguas, Elizabeth Oliveira. De nai e pai portugueses, naceu en Lille, Francia, en 1971, e se licenciou en Letras Modernas. Chegou a Galiza en 1995 e cursou Filoloxía Francesa na Universidade de Santiago. Actualmente exerce como traductora e profesora de didáctica da música en Pontevedra. Como escritora, Elizabeth confesa que a súa poesía reflicte a diversidade de idiomas que manexa. O seu é un caso especial. Publicou o seu primeiro poemario, Poesis, no 2016, prologado pola escritora e académica Fina Casal del Rei. Un libro CD en galego, portugués, castelán, francés, acompañado de cancións nesas mesmas linguas, que recollía toda a súa produción anterior, 160 poemas escritos entre 1990 e 2014. En 2019 saíu do prelo Náufragas no mar e na terra, da editorial Urutao, un poemario duro, feminista e de denuncia que está totalmente dedicado ás mulleres. A autora, que confesa querer dar visibilidade ás injustizas, este ano publicou o relato Lara, que está recollido no libro Libres e vivas, editado por Galaxia, unha obra coral escrita por 10 autoras galegas que desde diferentes puntos de vista falan da igualdade e da violencia machista. Participou en numerosos recitais, intervencións e festivais, Teruac de Vigo, de Poesía Salvaxe de Ferrol e Entre Verbas de Cabreira, en Salvaterra do Miño, son algúns deles. Benvidos a este Día Mundial da Poesía. Quero agradecer, en primeiro lugar, á Secretaría Xeral de Política Lingüística polo convite a participar con outras poetas e outros poetas a esta xornada particular e moi importante para poetas como a mí. A xanela converteuse, esta vez sen metáfora nin manida metonimia, sen sentido de sentenza, na única porta aberta. Houbo de pechar o mundo, deixando só rectángulos polos que inventar fuxidas, imaginar campos por onde os pés camiñan descalzos. Irmos aplaudir ás 8 descubrindo o bandullo graxento de negro pelame dun veciño anónimo esquecido do pudor. Buscar o sol e a lúa por entre os edificios parados na sombría rúa, perforando o silencio, adiviñando sen velos. Ao espanto do inicio, sucedeu o abandono. Encadeáronse os días que semellaban ser anos de rendición e tristeza. Ficamos orfos de mans, sen saber que facer delas, enchendo os petos de tactos que xa non tiñan destino e de bicos reprimidos. O segundo poema xa da parte posterior di así: cando isto todo remate, cando quitemos as máscaras e poidamos casar a miña pel coa túa pel, ansiosas, sedentas, para beber a suor nos nosos corpos, cando os nosos albos labios, por fin, se puideren tocar, non haberá forza humana capaz de desunilos. Ese día non só será o fin da dor, será a nosa volta á vida, quer semellante á antiga, quer cunha nova conciencia, nacida dunha semente de pena nuns gromos de felicidade. Chámase Laios, e di así: Laios, máis laios, só laios, tristuras polos tempos que corren, amarguras polo tempo que correu, suspiros polos tempos que virán, rostros que arrastran queixos desencaixados, pálpebras que non lembran o último día en que conxugaron o verbo maravillarse, ou sentiron a calor da brisa acariñalas.
mexelas cavadas co sacho dos días, sucadas por báguas incoloras, sen sal, brazos pesados, pernas sen forzas, andan fantasmas nas nosas vilas, sombras transparentes, sen sangue, con números vermellos a baterlles nas veas en vez de glóbulos ou hemacías. Só de cando en vez un se estremece, por sentir dunha boca estalar un riso imprudente, insidioso, insubmiso, sempre con cara de neno. E rematamos esta semana da poesía cun autor multidisciplinar que se atreve con todo, Carlos Daniel. Nacido en Elgoibar, Guipúzcoa, en 1972. Ademais de escritor, traballa como programador e xestor de redes sociais en proxectos relacionados coa cultura e o mundo literario. Viciouse na escrita na adolescencia, pero ten outras paixóns artísticas, a música e o baile tradicional. Carlos toca a gaita e diversos instrumentos de vento, corda e percusión. A partir de 2011 participa en numerosos recitais, festivais ou encontros de poesía en Cabo Verde, Xapón e varios lugares da Península Ibérica. Tamén competiu con éxito coa práctica máis recente da poesía escénica, o slam. Publicou os poemarios Corpo a Corpo, Claquete en portugués, Pólvora, Tipos, Recomendacións, Consellos, Advertencias para un tempo de poesía, edición bilingüe galego-castelán, Prender os fachos por poñer os osos, Premio Cidade de Ourense de Poesía, onde se atopa Nas noites de luar, o que gaña o certame Arregmar Galiza e Portugal, o mellor poema publicado en galego en 2019, e A guerra era contra nós, que obtivo o Premio de Poesía Manuel Lueiro Rei. Ademais, foi gañador do primeiro concurso de microrelatos Aira das Letras, do Poetry Slam Vigo, edición especial Letras Galegas en 2015, e do Slam Poetry do Festival Alguén que Respira, Compostela 2018. Varios dos seus poemas foron recollidos en publicacións colectivas como Drogueiras do século XXI ou a Plaquet, Antología de Poemas contra a Violencia de Género, do 2020. En Allariz, onde reside, dirixe o Festival Internacional de Poesía Poema Agosto e a ruta poético-gastronómica por rúas e tabernas Ponme un poema. Metéuseme un aplauso nun ollo. Metéuseme un aplauso nun ollo e agora vexo todo borroso. Confundo seguido o ben e o mal, a néboa que precede unha narcolancha e a poeira que levanta a chegada dun furgón policial. Foi así como aprendín que as 8 do serán non é boa hora para ollar fite a fite o futuro ou contemplar a fin do mundo mentres papas flocos de millo. A esa hora, varios universos paralelos colapsan. Ábrese unha ferida infecta nas entrañas da humanidade. Varios estudos independentes confirman esta teoría cuántica. A esa hora eu conto ovellas a través dun telescopio quebrado. O pastor amosa un salvoconduto impreso en papel hixiénico ao funcionario fantasma encargado da nova alfándega situada na fronteira entre cidadanía exemplar e colectores de ansiedade. A esa hora as bestas preeiras poñen as rotativas a funcionar, voan como tomahawks, cámaras alíferas á caza dun cadaleito, dun esbirro desenmascarado fora de contexto, dunha adolescencia que supura hormonas a destempo, condenada a coñecer o réxime sancionador antes que a sensación dun bico nas pálpebras, o ARN mensaxeiro antes que a potencia das infindas mensaxes que carrexa o arrecendo dunha rosa sobre as sabas do amencer. A esa hora mestúranse psicofonías e discursos políticos, conflúen revolucións irmandiñas, golpes de Estado, conspiracións, bandas sonoras, sirenas de ambulancias, himnos patrios. Concorren poetas, instagramers, lambecús e familias reais en videoconferencias patrocinadas por empresas farmacéuticas. A esa hora desaparecida, violada, borrada dos reloxos, tocan a morto as campás dende hai xa demasiado tempo. Mentre se leo prospectos dunha dúcia de medicamentos, a psiquiatra foi clara e tallante na súa prescripción. Escoita música, faite adicto a series de televisión, pasea polo monte, compra por internet, abraza unha árbore, discute nas redes sociais, fai 2 ou 3 inimigos ao día, pero sobre todo,
non escribas poesía. Todo vai saír ben. Prohibístesme sair ás rúas sen máscara. Vivo en Chernóbil, Somalia, Fukushima, Mailusú, Semipalatinsk. Prohibístesme visitar a familia. Son unha nena perdida do franquismo. Un bebé roubado en España, Chile, Argentina, Kenia, Honduras, China. Prohibístesme sair de festa cos colegas. Son un neno soldado en Burundi, Yemen, Afganistán, Irak, Siria, Somalia, Ruanda, Sri Lanka. Prohibístesme viaxar a outro país, coñecer mundo. Son un dos milleiros de cadáveres amoreados no fondo do Mediterráneo. Prohibístesme manifestarme libremente. Nacín nunha de tantas ditaduras amigas da túa democracia plena. Prohibístesme ser ceibe no meu propio país. Loito pola liberdade do meu pobo no Sáhara Occidental, no Tíbet, en Palestina, no Kurdistán. Silencios atronadores que duran moito, moito máis de un minuto. Elásticas fronteiras armadas, tratados e contratos de venda de armas lexislan sobre o meu estado de alarma sen alarmar o teu estado. Enfundan os meus dereitos en fondas e puscas fundas feitas do mesmo veludo co que se tapizan as butacas dun parlamento. Envolven os meus dereitos en papel de regalo, empaquétanos, átanos ben atado, con fermosos lazos de igual forma e cor que ises crespóns, pendurados da túa xigante bandeira a media asta, da túa hipócrita pancarta no balcón, da conciencia limpa e tranquila dunha multitude exaltada aclamando, loando o amado líder que, riseiro e afable, saúda a destra e sinistra e certifica que, coa súa inestimable axuda, todo vai saír ben, todos imos saír millores disto. Terceira Guerra Mundial. Amenceu un día, derrubaran as torres semelgas en Nova York, alguén dixo que a Terceira Guerra Mundial estaba aquí e nos dixemos, xa seremos felices mañá, amor, hoxe debemos temer. Amenceu un novo día, invadiran Irak, Irán, Siria, Libia, Palestina, bombardeaban inocentes. Alguén dixo que a Terceira Guerra Mundial estaba cerca e nos pensamos, xa nos amaremos mañá, amor, hoxe temos que agocharnos. Amenceu aínda outro día, as reservas de petróleo e o Dow Jones facían temer o peor. Alguén dixo que a Terceira Guerra Mundial estaba a chegar e nos dixemos, xa gozaremos da vida mañá, amor, hoxe debemos botarnos a tremer. Volveu saír o sol, a banca deixara de gañar, ou iso dicían. Alguén dixo que a maior crise mundial chegara e que a Terceira Guerra Mundial estaba cerca e nos dixemos, xa brindaremos mañá, amor, hoxe toca apertar o cinto ata nos aforcar. Un día, xa non lembramos cando, amenceu o día máis gris das nosas vidas. Decatámonos de que a Terceira Guerra Mundial xa había tempo que comezara. Era contra nós. Disparaban medo a metralladas intermitentes e vencían iles.